cando un libro leva na súa edición orixinal máis de 30 edicións, penso que vale a pena pararse a miralo, sobre todo se se trata dun libro de ensaio, que non son precisamente os que máis tirada fan, non? Pois neste caso, Xerais, da man de María López Suárez, está en nosa traducción do libro de Irene Vallejo, O infinito nun xunco, a invención dos libros no mundo antigo. Un percorrido ou unha viaxe ao longo de 30 séculos na que nos fala pois do inicio da escritura, dos alfabetos, de por un lado do poder que teñen os libros e por outro lado tamén da propia fraxilidade deles, non? Porque houve épocas nas que estiveron, nas que foron queimados e estiveron, bueno, pois prohibidos. Penso que solo o feito de achegarnos a esa parte tan importante nos, como é a escritura, como esa parte da comunicación, penso que vale a pena, é un libro orixinal, entretido, a pesar de ser un ensaio que moitas veces somos reacios a chegar a eles. Neste caso, O infinito nun xunco, vale a pena.